Por lo tanto, nos reiteramos unha posición que en resumo, pois é a seguinte: nós seguimos convencidos que a decisión de privatizar a Caixa é unha decisión política que non responde a ningunha cuestión de tipo técnico, que non se trata de solvencias ni nada polo estilo, senón que se trata simplemente de afondar nun camiño iniciado hai algún tempo, volvo a decir, por deseo da gran banca, por desexo do Fondo Monetario, por desexo incluso da señora Merkel, que as caixas deben ser privatizadas. Para eso cambia as reglas de xogo o goberno central e, polo tanto, con ese cambio das reglas de xogo é evidente que non somente atenta contra algo elemental como que Galiza poida contar con un sistema financiero que dé resposta ás necesidades de crédito que ten o noso tecido económico, senón que ademais dinamita o estatuto, acaba coas competencias que en materia de caixas ten a propia Xunta de Galiza, é dicir, que inda por riba recentraliza na práctica as decisións importantes en materia política pois a través deste tipo de decretos. A súa posición ao respecto de manter ou non as caixas, en concreto tamén de manter ou non a Caixa Galega, o noso voto, como poden entender, e a nosa posición, a posición do BNG, será contraria a esa convalidación dese decreto, e nós seguimos tamén insistindo en que a Xunta debe presentar recurso frente a ese decreto que pon en perigo pois a pervivencia da nosa Caixa como tal. Teríamos que conseguir frear un decreto lesivo para os intereses galegos, lesivo para a nosa Caixa, e, polo tanto, tamén, de alguna maneira, conseguir que, en lugar de que o goberno queira privatizar esas caixas, opte por mantelas, verdad? Opte por manter esa fórmula. O goberno vai a utilizar cartos públicos, quere os utilizar para privatizar. A pregunta é por que non os utiliza para manter unha fórmula que deu resultado no seu momento, que é vital para desenvolver a economía dos territorios e, en concreto, do territorio galego. Estamos ante un ataque masivo e un roubo masivo do que é o patrimonio público, non? Aquí é Alibaba e os 40 ladróns, poñedelle vos os nomes que queirades, dirixidos polo gobernador do Banco de España, que está actuando como un auténtico mercenario do capital financiero, non? Xunto con moitos representantes do goberno español. Entón, aquí hai un ataque tremendo, como podedes ver, a todo o que ten que ver o patrimonio vinculado ao sistema privado de pensións, e outro gran fonte tamén de recursos para a banca privada pois é o patrimonio que hoxe teñen as caixas de aforros, un patrimonio que é froito de moitos anos de aportacións dun sector moi importante da poboación, non? Se deixamos que realmente se privatiza a Caixa de Aforros, estamos renunciando pois de alguna maneira e cedendo, poñendo en paz privadas un patrimonio fundamental do pobo galego e renunciando de alguna maneira como país ao que é o noso desenvolvemento económico de maneira autónoma e en función dos nosos propios intereses sociais e económicos, non? Entón, a min pareceme que é fundamental, polo tanto, que haxa este debate social e que haxa movilización social, xa o temos comentado máis veces, para paralizar este auténtico atraco e este intento por parte de Alibaba e os 40 laboradores de facerse con un botín tan importante como é o das caixas de aforros, non?